Rosario Fernández Bello, máis coñecida por todos e todas vós como Charo, membro da Executiva Nacional do BNG, secretaria de Acción Feminista, candidata nun número 10 pola provincia da Coruña e unha loitadora incansável pola igualdade efectiva entre os homens e as mulleres. Moi boas tardes, amigas e amigos. Realmente é un placer poder compartir este meeting do BNG con todas e con todos vos, veciñas e veciños meus. Realmente estou moi complacida e síntome moi ben acompañada de todas e de todos, de corazón polo Dios. Tamén vos quero dicir que foi no ano 2005 cando o pobo galego confiou no BNG. E o pobo galego posibilitou que o BNG gobernase na Xunta por primeira vez. E entón foi cando o BNG se comprometeu, desde o goberno galego, a facer efectiva esa defensa dos dereitos e esa defensa dos intereses da maioría social galega, da mesma maneira que o viña facendo nos concellos onde había moito tempo. E a partir dese compromiso que asinou o BNG, iniciouse unha nova etapa. Deuse un cambio positivo, iniciouse un proceso de transformación. Esa forza transformadora que ten o BNG viuse nas políticas de benestar, viuse nas políticas de igualdade, viuse tamén nas políticas enerxéticas e tamén no empeño que puxo o BNG por facer real ese dereito que temos a cidadanía a poder ter, a poder disfrutar dunha vivenda digna. Lembrade, así a guerrilla antifranquista tivo en ordes un dos seus verses. Aqueles e aquelas que preservaron a idea da liberdade, secuestrada durante 40 anos de ditadura. Aqueles tamén eran veciños e veciñas nosas. Eran os homes e as mulleres que crían na democracia, os que botaron a semente do que hoxe é, pois ir votar e saber que podemos nós, a cidadanía, escoller as nosas e os nosos representantes. Eran realmente homes e mulleres extraordinarios, merecían esa memoria histórica. Tantos anos, lembrades, tantos anos reclamando a xustiza, a memoria, a reparación dos danos, para restaurar a verdade, porque a dignidade, desde logo, nunca lles foi arrebatada, para denunciar, sen reparo, esa represión brutal que padeceron. Quere ter máis forza no goberno, quere ter máis presenza, e quere colocar a súa frente, por primeira vez na historia, un presidente nacionalista, que é e que será, desde logo, que a nosa capacidade está demostrada, non é así. Agora quédanos espallar esa forza transformadora que temos ás outras áreas de goberno. E o camiño témolo moi claro, está trazado. Alcanzaremos na vindeira legislatura o Estatuto de Nación para Galiza. Esta é a gran conquista pendente. Este é o noso primeiro obxectivo. O BNG xa o levou ao Parlamento, xa o presentou á sociedade. O PP vetouno. Sin embargo, Galiza, para a vindeira legislatura, vai procurar un Estatuto de Nación a través do BNG, con toda certeza. Xa o sabedes, somos así, somos constantes. Defendemos as nosas ideas. Somos teimudos e teimudas, e traballadores e traballadoras. E traballamos reclamando as competencias que necesitamos e que van a asegurar para Galiza pois o tráfico, a seguranza viaria ou unha policía galega, ou a inspección de traballo. E seguimos traballando mentre non acadamos ese estatuto que necesitamos, ese estatuto de nación que queremos para Galiza. E tamén nos preocupamos do benestar. Creamos un sistema público de benestar. Superamos o asistencialismo que había antes. E ademais temos pensado chegar a ter un sistema de benestar que se pode equiparar ao que temos para o ensino e para a saúde. E ímolo conseguir, porque todas as persoas teñen dereito a ter unha vida digna.